Mario, por Dios, estou carallo desta furgoneta. Cada vez parecese máis ao meu home, carallo. Ten o chasis vello, de chapa está feito unha mierda e anda encima ahora non lle vai o pito. Joder. Bos días, que Vai tal? ser! Ao días. final, unha das cantantes de Nueva Línea casou aquí en Galicia. Tanto ir e vir, verdad? Que tal? Buenos días. Buenos Que tal? días, que tal? É vostede daqui? No, vin á festa, non te jode. Pero que estás bébeda. Perdón? Dijo como ves con JR. Pero si estás bébeda, suelen. No, non, chámame Jessica. Ainda que, bueno, todos chámame Jessa. Yesa. Ajá. Eu chámome Nieves. Ainda que, bueno, todo o mundo me chama Nieva. E que querían, logo? Bueno, que acabamos de chegar de México, pues non coñecemos estas terras. Chegaron ahora mismo de México? Ostra, moito trote pa seu pai, non? Non é meu pai, é meu marido. Ai, pois é o seu marido, entonces sí que vai levar trote el. Que saiba vostede que casamos por amor. Sí, xa sei. Aquí tamén hai casos destes, non fai falta ir a México. Querían pan ou que querían? No, gracias, é que non vimos mercar pan. Ah, non. No, os pais do meu marido emigraron a México Sí. cando ele era moi pequeno. Sí. Entonces, el quere volver. Quere volver? Sí, o que ven sendo un emigrante retornado. Ou non retornable. Quero dicir, non creo que dé pa moitos usos. Será de usar e tirar, porque... Viñemos para mercar terras aquí. Pois me alegro muchísimo. Pois eu son panadeira, dedícome a vender pan e como comprenderá me importa unha mierda a su vida. Así que arreando por aí abaixo. É que queremos gastar 5 millóns de euros. A ver, eu vendo pan, como ben dixen, vendo pan, pero isto é en plan hobby, vale? Eu principalmente dedícome a vender terras a mexicanos. É a miña especialidade. Ah, pero ten vostede terrenos aquí. Muchísimos. Teño... Cantos quere? Como os quere? Ah, pero pódenos amosar algúns. Sí. Ahora mismo non. Ahora mismo non vos los podo enseñar, pero... Eu que sei, que aquí remexen moitos marcos e ahora mismo non sei onde están. Pero se me dan un momentiño... Sí, bueno,
Sí. Perfecto, pois imos nun ratiño. Sí, perfecto. Sí, sí. Venga. Vamos, cariño, vamos. Vamos, cariño, vamos. Tal Nieves, non hai o... Eh? Non hai o pito. Jodeuse mo pito. Non hai. Jodeuse. Non hai. Non hai nada. Non hai o pito. Non, porque non vai. Non hai o pito. Oh. Que che iba a decir eu, Non hai o pito. Vale, a ver si máis isto. Ti tiñas... Dame o pan. Xa vou, coita. Ti non tiñas un terreno aquí ao lado. Unha rosca. Unha rosca. Ti non tiñas un terreno aquí ao lado. Teño. E vendíalo, non? Por que preguntas? Porque cho quero comprar. É porque me queres comprar. Porque o vendías. Pero xa non vendo. E por que non vendes? Porque me queres comprar. Pois xa non cho quero comprar. É porque non me queres comprar agora. Porque non mo vendes. Pero eu vendo. Dixéchelo ti. Vendo, non sei. Acabo de decir sindo. Dime ti, vendo ou non vendo? Eu diría que sí, que mo Non sei, venderes. non sei, ahora mismo, non sei. Non sei se vendo ou non. Hombre, a ver, pois dime Pero algo. vendo. Véndelo. Non sei, dime tú. Vende. Pois vendo. Veña. E canto vendo? Canto me darán por ele? Eu que sei... 5.000 euros. Home, xa no catastro ten valor de 50.000. 5.000 pareceme No pouco. catastro. Pon 50.000, sí. Ese vale para construir, ese é moi bon terreno, Pero ese poden sacar 200.000 bien, Está moi bon sitio, Pero eso sería antes. Antes de que? Ai, non te enterastes? De que? Que van facer unha autopista agora. Da Coruña a Vigo. E pasa xusto polo medio da túa finca. Non che comentaron este detalle? Non sabía. Sí, unha autopista. Pasa a autopista polo meu terreno. Polo teu terreno. Autopista que autopista? De Coruña a Vigo. Pero de Coruña a Vigo xa hai. Sí, pero van a facer de Vigo a Coruña. Ahora. Había da Coruña a Vigo. E agora fana de volta de Vigo pa a Coruña. E logo, cando fixeron Coruña a Vigo, porque non aproveitaron e fixeron xa Vigo Coruña? Eu que sei, me acordoulle agora, pero... Xa me parecía moi barata esa autopista, sempre. Sí, verdad? Sí. Joder, pois se me fan aí a autopista, se me colle o terreno, jódeme, porque aí Jódeche vivo. pagamos unha mierda. Estou dicindo, estou dando 5.000 euros. A ver. Xa. E ti para que queres unha finca que vai pasar a autopista por ela? Porque a miña filla, Ana, Sí. está estudiando para ser cobradora de peaje. E xa colocas ali. Monto ali un telepeaje na túa Xa, finca e xa. xa poño ali. E canto dixeches que me dabas? 3.000 euros. Ti dixe 5.000 antes. Eu, dixen 3.000. Douchos ahora mesmo, se queres. É que vai me dar menos o da autopista. É que che estou dicindo que estás perdendo cartos, Indo. Tu canto me das? 3.000. 2.500. Teños aquí, E agora mesmo se me das co que seña, claro, se me van quitar os da autopista. Home, claro, me teño aquí o cambio. Canto me das ao final? 2.500. Teño aquí, aí está. E levas todos estes cartos aquí na... Coño, sindo po a cambio do pan. Dijo eu. Eu creo que fixestes un negocio redondo. Joder, moitas gracias, porque senón a finca non me valía para nada. Ah, pero para eso estamos, hombre. Veña. Trato feito. Venga, trato feito. Venga. Xa. Hola. Moi boas. Bueno, pues nada, Sindo, venga. Va, xa marchabas, non? Espera, déixeme saludar a este señor porque na tienda de sombreiros non vamos coincidir. Que tal?
Moi buenas. Non son daqui, eu. Non és daqui. Are you non és daqui. Non és daqui. És daqui, usted. Non és daqui. Pero por que lle gritas? Ah, porque non oi, eu. Joder, que non oi. Venga, chao, Xa me vou. Sindo. Venga, chao. Que hai do noso? Eh? No, o trato que tiña Como? con ela. Que hai? Que Que dixo estamos- que hai do noso? Porque estamos liadas. Déixese de parvadas, por favor. Por favor. Non sei. Temos aquí 5 millóns de euros. E eu que pensei que levaba un martillo e o alicate. Xa dicía eu, non pode ser electricista. A mí xa dicía eu. Eu xa dicía electricista, non pode ser que electricista máis raro. E 5 millóns de euros, pa que son? Pa que son os 5 millóns? E de que vai ser os 5 millóns de euros? De pan, Sindo, de pan. De pan! Ela! 5 Ai. millóns de euros de pan! Ai, a xente que non lle importa comer carbohidrato pa dentro. Por favor, señora. Veña, hombre, que non che estaban esperando Ah, alá. vou. Dígame, Por favor, señora. dígame. Amósenos o terreno. Estamos ansiosos porque nos amose o terreno. Queremos unha propiedade aquí, en Vilar de Castro. Donde? Aquí en Vilar do Castro. No. Isto non é Vilar de Castro. Isto é Castro de Vilar. Confúndese moitas, hai moita confusión con eso. Ai, pues nada, entonces nada. Perdoe pola confusión. Venga. Venga, hasta logo. Vamos, cariño. Suerte, jefe, que lle vai facer falta. Villan engañados. Eles pensaron que era Castro de Vilar, que é do outro lado. Bueno, veña, Sindo, voume. coita, Que? que podíasme devolver os 2.500 se eu devolvo a finca. Pero como devolver a finca, ahora xa fixemos o trato, ti, para que queres tú? Como vas devolver a finca? Ahora xa está feito o trato, ahora acabouse. Non, pero... No, ahora xa está. Eu devolvo xa- Ahora xa me dirás tú a min que vas facer tú cunha finca que vai pasar a autopista por ali. Pero que o da autopista era unha broma que inventei eu, Sindo. Que non vai pasar ningunha autopista. Que sí que é verdad, que vai pasar a autopista por aí, de verdade.